Foi no minuto 91, no derradeiro suspiro, e o Salvador volveu ser Dani Pendín. Orgullo, carácter, 36 anos. Llega el premio, creo, al trabajo, al esfuerzo que creo que lo merecíamos y bueno, son 3 puntos que nos vienen a nosotros ahora fenomenal para la confianza nuestra, para seguir sumando puntos y a ver si logramos una vez por todas la tranquilidad, ¿no? Campo enchoupado un pasarón. Ningún dos equipos asumiu riscos, moitos medos a cometer erros. O Pontevedra, que apostou por un fútbol directo, acumulou varias ocasións, dende ese lanzamento de Iván Espadas a este de Rubén Reyes dende fora da área. O estoutro, centra Adrián Cruz e remata alto Santi Amaro. Ninguén manexaba o partido con autoridade, aínda que o Pontevedra si tiña posesión da pelota. Posesión e algunha ocasión enorme, como ese testarazo de Iván Espadas nada máis comezar a segunda metade. Despois, cando o partido abriu, cando os equipos atoparon espazos, apareceu a Universidade, con dúas moi claras. Primeira, lanzamento de Aridane. E segunda, contragolpe, superioridade visitante e Ángel Sánchez entretense, non culmina. O Pontevedra refuxiouse nas accións a balón parado, nas cabezadas de Dani Pendín. Minuto 76, gol anulado fora de xogo, acerta o árbitro. Pero vexan, outra falta lateral, outra xogada calcada, minuto 91, gol de Dani Pendín. O gol da vitoria, o 8º que marca o argentino esta temporada, o final da agonía. Eran 8 xornadas en vencer. O Pontevedra segue na zona de descenso, mais ten fe na salvación e cara aí, cara a permanencia, de un paso de xigante esta mañá.